Ola, moi boas a todas e todos novamente a un novo vídeo aquí do canal Esbardallando. Hoxe por petición dun compañeiro aí do Twitter, pois vou facer un vídeo falando sobre a vida de Ricardo Carballo Calero. Deixarei unha ligazón por aquí embaixo para quen tiver interese en ver cada unha pois destas partes da súa biografía, porque algunhas delas teñen conteúdo multimedia e por se for de interese, pois aquí tendes a posibilidade, non? De acceder a eses vídeos que teño por aquí incorporados. Ben, sen máis demora, vou comezar coa vida de Carballo Calero. Ben, iniciamos. Nace en 1910. Aquí o tendes nesta imaxe. Carballo é o máis vello, está á direita ao lado do pai, e á esquerda está a mãe co seu irmão Mario. A foto é de 1913. Nese momento ten 3 anos. E unha das cousas interesantes que ten a poesía de Carballo Calero é que ten moita produción que é autobiográfica, que fala da súa vida, e nomeadamente pois aquí temos un poema que é Ferrol 1916. É un poema que fala de como era Ferrol neses tempos, e entón procedo a ler o poema. Ferrol 1916. 5 duros pagábamos de aluguer. Era un terceiro andar ben folgado. Pola parte de atrás daba o campiño e por diante a rúa de San Francisco. No segundo vivía a miña tía boa. Tiña unha pesa cheia de pásaros disecados que só abría os días de festa para que os nenos desfrutásemos nela. Aínda vivía a miña nai e todos os meus irmáns vivían, e enfrente traballaba o señor Pedro Toneleiro, e a grande tenda de feitos navais mantiña o seu trafego. Na casa tiñamos pombas e, por suposto, un grande gato mouro. E o meu pai era novo aínda, e no mar do mundo cada día descubría eu unha illa. Vio o mar da miña xanela e chegaban cornetas da mariña, e baixaba os degraus 2 veces ao día para ir á escola e 2 veces subías de volta. As mulleres entón usaban capa e corsé, e íamos á aldea en coche de cabalos, e a rúa estaba teigada de pregóns de sardiñas e de ingleses que vendían biblias. Eu tiña un pacto con Deus, que ninguén dos meus morrería, e o pacto era observado, e eu confiaba na perenidade do pacto. Todo isto fica tan lonxe que a duro podo aínda lembralo. Esqueceríao dentro de pouco tempo se non escrevese estes versos. Ben, e Carballo Calero comezou a ler tendo 6 anos, coa axuda da súa mãe comezou a ler xornais, entre eles El Correo Gallego. Aquí tendes un fragmento en que fala xustamente de Carballo Calero e da súa entrada no colexio de Comellas, que era o profesor que tiña escrito unha obra de teatro coñecida, a de Pilara, e que foi unha figura importante dentro da formación inicial de Carballo Calero, dentro dese colexio Sagrado Corazón. E Carballo estudou en diversos lugares. Nese tempo era común que o alumnado tivese de viaxar para pois pasar determinadas materias en diversos lugares, non había todo no mesmo, e entón pois temos aquí varios cursos en que está na Coruña, Lugo, etc. No curso de 23-24 interrompeu a súa preparatoria porque quería a súa familia que entrase na Academia Militar. Que acontece que neses tempos gobernaba o dictador Primo de Rivera, imposibilitou este acceso porque nese momento estableceu que era necesario tirar primeiro o bacharelato antes de entrar,
e deste xeito, sen poder entrar, retomou os seus estudos preparatorios do bacharelato e continuou ali mesmo dando aulas, chegou a dar aulas no propio colexio de Comellas e acaba o bacharelato en 1926. Desta época complicada en que morre a súa mai, porque a súa mai morre tendo el 8 anos, e non somente iso, senón que posteriormente morrerá o seu irmão Mario e tamén a súa segunda mai, coa que casara seu pai. E desta experiencia vital surxen poemas como Evocación da infancia perdida, que tamén vou ler agora. Evocación da infancia perdida. En que recanto do tempo está soterrado o cadáver da miña infancia? Da choiva resurxideira da lembranza defende un teito de teas de araña, a tea de araña do esquecimento, a tea de araña da lonxanía, a tea de araña do sofrimento. Triple teito, impermeável e rexo. Eu, neno, matei a miña infancia co coitelo da miña gravidade. No reloxo adiantado da miña vida, a agulla da miña vontade asinalaba a hora da colleita cando aínda non era a hora da sementeira, asinalaba a hora do roibo amor cando era a hora do branco xogar, e ateigado cedo da ciencia da dor o meu ruixeñol púxose a cantar aínda antes de aprender a voar. Cando era hora de viver, foi para min hora de coidar. Como tornar as agullas do tempo a marcar no reloxo da miña vida a hora da alba? Como tornar a corrente do río polo que enlle enriba? Como tornala? Eu atinxín uns ollos inxenuos e un corazón enxebre de treboadas. Encheo esperanza, como un agua clara, un corazón naipelo de cristal e de prata, uns ollos rebuldeiros que ainda non cobellaron ningunha imaxe má. En que curruncho do tempo está soterrado o cadáver da miña infancia? No cabo de que camiño cego? Ollos e corazón o xeito dela, por llos quero esa morta e que resuste. A ese recanto do tempo vaise por un escuro túnel que percorre a lembranza como un vento, mas a entrada desa vía está fechada, fechada por un valo de teas de araña, a tea de araña do esquecimento, a tea de araña da lonxanía, a tea de araña do sofrimento. Triple valo, inexorável e rexo. Acabada esta fase vital, Carballo Calero comeza o curso de Direito en Santiago de Compostela, momento en que tamén aproveita para entrar no Seminario de Estudos Galegos e coñece as figuras fundamentais do Grupo Nós, entre elas Risco, Pedrallo, Castelao, etc. Destas figuras, segundo ele comentaba, as máis próximas, o alumnado con as que máis se identificaban era Pedrallo e Castelao. Risco ficaba como un bocado máis lonxe no tempo. E esta época tamén é a época en que publica por vez primeira un libro, un libro de poesía con 18 anos, Trinitarias, que será prologado por un dos profesores do Colexio Sagrado Corazón. É un libro de poesías moito adolescentes, poderíamos dizer, que falan dos amores e estas cousas. E, falando de amores, aquí temos a imaxe, Carballo á esquerda, no meio María Ignacia Ramos, que acabará sendo a súa muller e unha amiga deles, todos eles en Compostela, Santiago de Compostela, con esa catedral aí ao fundo, posiblemente fototirada da ferradura aberta. Ben, neste tempo, na Universidade Carballo, pois participa en diversas actividades, entre elas, pois temos unha conferencia
que recebeu o título de En torno a las ideas comunistas de Platón. Carballo estudou Direito porque, a pesar dele querer facer estudos de letras, viuse na obriga de estudar Direito, porque era o que lle podía dar un traballo e ter un salario. O futuro, nese momento, nas letras non era factível, e entón foi por iso que estudou Direito. En 1930 publica o seu primeiro libro en galego, xa que o outro era en castellano, de Trinitarias. Este xa é en galego, e publicado na editora Nós, ben coñecida, Ángel Casal, e acaba en 1931 o curso de Direito. Posteriormente iniciará os estudos de Filosofía e Letras por libre, xa tendo traballo. Outros dados fundamentais e moito relevantes son que foi cofundador do Partido Galeguista, un partido que para a nosa historia, a historia da Galiza, é fundamental coñecer, e como a súa disolución teve unhas graves consecuencias na política galega. O Partido Galeguista era capaz de xuntar persoas de diversos pensamentos políticos coa idea en conxunto de que a Galiza era o primario, a necesidade auténtica e o que debía receber a atención de todos. A Galiza como ponto de unión e como ponto de vista para un futuro, a Galiza e o seu futuro. E tamén foi corredactor, xunto con Luís Tobío, do anteproxecto de Estatuto de Autonomía da Galiza, que levaría Castelao para Madrid coa idea de conseguirmos fixar determinados pontos interesantes, fulcrais, para a nosa terra e a súa futura política. Infelizmente, como sabemos, iso non acabará de acontecer, porque en 1936, estando Carballo Calero en Madrid por un concurso público, produce nese momento o golpe de Estado, ficando Carballo totalmente isolado. Nos anos anteriores, o 36, publica o seu último libro en castellano de poesía, La soledad confusa, último libro que publicará en vida en castellano, porque ele dicía que o que debían defender nese momento era o galego precisaba que ter unha visibilidade, termos unha lingua útil e á vista de todos e ás vistas de todos, o que acontece é que decide nesa forma abandonar esa publicación de poemas en castellano que sí tiña escrito, mas que non quería que tivesen protagonismo. E comeza a traballar como funcionario en Ferrol, casa coa María Ignacia en 1933. En 1934 publica o seu segundo libro en galego, O silencio axeonllado, e acaba Letras por libre no 35. Ben, aquí temos un fragmento da obra das conversas con Carballo Calero en Compostela de Fernán Bello e Pillado Maior, en que fala da guerra civil do seguinte modo: todos os homes da miña idade fomos efectivamente marcados con maior ou menor profundidade polos acontecimentos da guerra civil. Achábame eu en Madrid en xullo de 1936 facendo oposicións e asistindo a un concurso para ingresar na carreira profesoral. Eran unhas oposicións que permitirían o ingreso como catedrático de instituto no escalafón de funcionarios. E ademais había uns que se chamaban cursos para profesores encarregados de curso que se celebraban antes das oposicións, de maneira que eu me trasladei para facer unha e outra cousa. E trasladeime a pesar de que eu agardaba o nacimento dun fillo por aquela época, acontecimento que efectivamente se verificou estando eu ausente. Tardei 5 anos en coñecer a miña primeira filla
que nasceu por aqueles días. Recebín o telegrama de que nascera e inmediatamente ficou cortada a comunicación entre a miña familia e eu. Aquí podemos ver o que aconteceu coa chegada dese golpe militar. Carballo decide defender a República, obviamente. Castelao tiña idea de levar Carballo para América con ele, mas finalmente non o conseguiu, e Carballo ficou para lutar, para defender os direitos da República de todos, non só dos galegos, tamén dos españois, en Madrid, e posteriormente baixando por Andalucía até ficar encarcerado en Xaén. Ben, neste tempo pois escreve diversos poemas. Tive a sorte de ver algúns deles no Parlamento, na súa biblioteca persoal, xa que mesmo teñen a data en que escreveu, algúns da década de 30, como é o caso de algún relacionado coa guerra civil. E pronto, aquí há un poema que vou ler depois, que é Non sei se matei, que aparece no libro Futuro Condicional. Carballo, de 36 a 39, defendeu a República até que finalmente foi atrapado coa disolución da defensa da República e encarcerado de 39 a 41. Ia ser unha pena perpetua, mas finalmente ficou en 12 anos e un día. Como digo, ficou no cárcere pouco tempo, mas depois foi vixiado, impedido de dar aulas, etc, tendo de acudir constantemente a que carimbasen un documento dando constancia de que estaba ali, e dando aulas particulares, facendo sustituicións da súa muller cando ela non podía ou estaba doente ou cualquier cousa, mas recebendo un salario ínfimo, nunca aparecendo en documentos porque non estaba permitido que dese aulas, e etc. Uns tempos moito complicados para Carballo. Felizmente, tiña un amigo que podedes ver aí no centro da imaxe inferior, Fernández de Riego, que conseguiu publicar diversos artigos de Carballo que estaban sob pseudónimo, e desta forma conseguiu algún diñeiro para alén do que podía conseguir con esas aulas que, como digo, estaban moito mal pagadas. E en 1950 publica Anxo de Terra, o seu terceiro poemario en lingua galega. Entón, este é o poema da guerra. Non sei se matei, estiven na trincheira. Non vin o meu inimigo, disparei. Non sei se matei, fun ferido, mas non sei se matei. Toupa cega, non teño outro ollo que o ollo do meu fusil. Se cadra o ten visto o meu inimigo, olladas de fogo cruzanse entre os dous, eu e o meu inimigo. Fun ferido, eu non sei se matei. E este poema tamén ten, como digo, unha parte real, porque Carballo sí foi ferido durante o conflito bélico, e dá constancia diso nos libros de entrevistas, en que comenta que un disparo dun inimigo bateu contra un tixolo que tiña detrás del, e os tourar en pedazos, varios deles atinxiran un dos seus ollos, e tivera de ir xunto ás enfermeiras para que tivesen cuidado dese problema, non é? En fin, aquí há un vídeo que non vou colocar deste poema musicado que podeis ver posteriormente, dando na ligazón que está na parte inferior. E pronto, entramos xa na década de 50.
participa no concurso Bibliófilos Gallegos tamén coa tentativa, tensionaba gañar ese certame para conseguir un diñeiro, pois estaba todo bastante difícil, como comentaba, unha muller traballando, unha filla, e ele pois tamén precisaba traballar para conseguir diñeiro, e gaña ese certame de Bibliófilos, da editora Bibliófilos Gallegos, de forma que publica a súa primeira novela, A xente da barreira, ou romance, depende de como lle queramos chamar, e publica depois tamén o seu libro de poemas pendurados dun cabelo, no ano 52, que irá seguido de outros traballos como Aportaciones a la literatura gallega contemporánea e o seu ingreso en 58 na Real Academia Galega. Debemos comentar que neste momento entra no instituto, no Colexio Fingoi de Lugo, e aí tendes unha foto coa turma, con as turmas, e na parte superior e na parte inferior tamén, que están disfarzados porque Carballo aproveitaba para preparar obras de teatro, entre elas pois A farsa das ocas, que ele propio escreveu, foi representada por primeira vez neste colexio, no Colexio Fingoi, e tamén pois, temos esas aportaciones á literatura gallega contemporánea publicadas en Gredos, que son fundamentais, que isto fai parte do seu traballo, da súa preparación, da súa tese de doutoramento, que a presentará posteriormente. Depois, na década de 60 xa publica novamente outro libro de poemas, Salterio de Fingoi, no ano 61. Cancelan finalmente o seu expediente penal, podendo xa por fin dar aulas públicamente, e publica a súa magna obra, A historia da literatura galega contemporánea, a primeira edición de 63, que posteriormente será reeditada 2 veces, e Galaxia recentemente acaba de tirar do prelo unha versión facsimilar desa terceira edición. E, pois, como dicía, comeza a traballar na Universidade de Santiago de Compostela, somente 3 materias, 3 días a semana, que posteriormente xa pois comezará a dar aulas no Instituto Rosalía de Castro, tamén en Santiago. Continuará coas súas publicacións, Breviario ontolóxico da literatura galega, e a súa famosa Gramática elemental del gallego común, que foi idea de Piñeiro. Piñeiro visitou Carballo Calero estando en Lugo, no Colexio Fingoi, pedíndolle que fixese ese favor de preparar esa gramática, en que Carballo non estaba especializado, non era gramático, o seu era a literatura, mas ainda así aceitou, xa que non tiñan valor a facelo, ningún dos gramáticos tiña valor a facer ese traballo dentro da Real Academia Galega, que eran os que debían facelo, e en parte porque o propio Piñeiro enviara pois algunha misiva á Real Academia Galega, presionando e sabotando de alguma forma tamén ese proceso de facer unha gramática, que había un grupo que estaba a preparar iso, xustamente, ese labor. Ben, xa entrando na década de 70, publica as súas 4 obras de teatro, aí 4 pezas, 1971, se non lembro mal, ainda que aí coloquei 70, mas acho que é 71, e redixe as primeiras normas da Real Academia Galega, 1970, ortográficas e morfolóxicas en 71. Estas normas foron publicadas cando non estaba o presidente da Real Academia Galega nese momento, achábase fora da Galiza, tamén tentando pois, ir a un concurso público para conseguir unha vaga, e aproveitou Piñeiro esa saída para pedirlle a Carballo que redixise estas normas que Filgueira Valverde tamén
confirmou e deu por boas nese momento, deu o seu prace de alguma forma, e saíran esas normas sen un consenso da Real Academia Galega e sen saber o propio presidente. Mas pronto, como o presidente quería que esas normas fosen publicadas durante o seu tempo unhas normas, pois non se importou en que o fixesen todo un bocado ás agachadas. En fin, Carballo consegue a primeira cátedra de Lingua e Literatura Galega na Universidade de Santiago de Compostela, pasando a ser o primeiro nesa universidade, o primeiro catedrático, e continúa publicando diversas obras de relevancia, algunhas elas sobre a figura de Rosalía de Castro, como é o caso de Peculiaridades morfológicas del lenguaje de Rosalía de Castro, 72, e pois prosa galega 1 e 2, e entra tamén aquí nun momento moito relevante e interesante da nosa historia, que é o de presidir a Comisión de Lingüística da Xunta Preautonómica de 1979. Nese momento os funcionarios precisaban dun modelo de lingua para criaren os diversos formularios, documentos administrativos pertinentes, e entón a Xunta pois falou co Carballo Calero, e este organizou unha equipa de traballo para pois organizar a información e facer pois un documento con as normas para tomaren de referencia os funcionarios. O que acontece é que aí saíran dous tipos de normas, saíran dúas normas e non unha que atendía aos estudos dialectais e a reproducción da fala nas persoas máis idosas, e por outra parte unha escrita que atendía a criterios etimolóxicos históricos. E el decidiu non escoller ninguna das dúas, porque dicía que se ele escollese unha, a outra ficaría totalmente censurada, e as persoas que a utilizasen tamén terían problemas. Mas depois, no famoso decreto Filgueira Valverde, que podedes ver este vídeo en YouTube, o señor Filgueira Valverde escolle as normas pois dialectais que toman como base o castellano para a súa ortografía, acentuación e demais, e pois fican establecidas esas normas da política, digamos, porque isto o señor Filgueira Valverde, alcalde falanxista en Pontevedra, ten unhas certas ideas do que pode ou non pode o galego ser ou non ser, ideas partilladas pois polo Instituto da Lingua Galega, criado en 1971, e leva isto ante o seu amigo dedicado á cultura dentro do Partido da Alianza Popular, o presidente ese do Partido Popular, e fican establecidas esas normas como obrigatorias até hoxe en día, con leves modificacións en 2003 e pouco máis. Bon, se nos desviarmos máis do percurso das publicacións e demais, temos máis publicacións de libros, libros e autores galegos, estudos rosalianos novamente, e en 1980 xubílase, chegando aos 70 anos de idade. Era a idade máxima en que se podía estar de profesor na universidade, e por tanto xubílase e fica un bocado apartado xa dese ámbito académico, mas non perde as vontades de traballar e de continuar escrevendo. É un momento, aliás, que Carballo decide reunir a súa obra e escrito ao longo dos anos e continuar con ela. Entón, entre outras cousas, é nomeado como membro ordinario da Academia das Ciencias de Lisboa. Prepara o libro Pretérito Imperfeito de poesía, que é unha especie de antoloxía poética, porque non está toda a poesía de 27 a 61. Ele exclúe diversos poemas, a maioría deles do primeiro libro Vieiros e do segundo Silencio Axonllado,
E continúa con Prosa Galega 3, Problemas da Lingua Galega, tamén con diversos traballos sobre sociolingüística. Publica Futuro Condicional, poesía de 61 a 82. Publica o Teatro Completo en 82 e Libros e Autores Galegos 2. Tendes aí un vídeo dunha escena da súa obra de teatro A Árbore, interpretada, como coloco aí, por diversas persoas, pois algunhas delas de Ferrol, se non lembro mal. E aproveito para colocar, xa que estamos en 1980, o seu poema Álvaro Cunqueiro 1980, publicado en Futuro Condicional. Como sabemos, Álvaro Cunqueiro morreu en 1981. É curioso que lle dedica este poema en 1980. E o libro este publicase en 1982. En fin, o poema di o seguinte: Ai, Deus, vivía cando nós nacemos a doce Carolina Coronado, que hoxe, amor dos amores, suspira só en Madrazo. O primeiro aeroplano ensaiaba o seu voo. Ti xa o dixeches, na mentres nós nacíamos, e o cometa Halley brillaba no ceo, e Tolstoi se apagaba cando nós nacemos. O século era neno, e o molido das anquinas calipixiaba as donas. As baleias e aramios formaban estruturas femininas que superestruturaban a muller natural e a tornaban en vespa ou pomba colipaba. As nosas netas, en apretados jeans, semellaban pouco as súas bisaboas. Son máis ben onzas, cobras ou xirafas, de freios e tabús emancipadas. Como temos vivido quase 60 anos, hai que situar a nosa morte, veña xa cando veña, a fins do século. A principios de século nacemos, a fins de século morreremos. Ti e máis eu fomos, verdadeiramente, fillos do noso século. Tívonos entre dúas táboas entalados, o seu principio e o seu fin, de Sorolla a Picasso, de Don Manuel Murguía a Otero Pedrallo, do cine mudo a astronáutica. Temos visto a lúa e da lúa a outra cara. Se Merlín neste tempo ven viver a Miranda, outra será a súa maxia. Ai, Álvaro Cunqueiro, ti, fillo de Lilis, primeiro amor de Adán, non suxeita ao pecado, vas escrevendo a crónica dos días anteriores á serpente e á árbore. Cando eran inocentes o bico e o belisco e aniñaban nas nubes as sereias e os anxos, os tristes fillos de Eva, mordemos as masáns que se desfán en cinza, aínda nados polos mesmos anos, amorgurou a nosa vida o sumo do admitido e do vedado. Mais os dous somos fillos de Adán, criado do pó, máis semellante a Deus. Que el teña piedade das nosas almas, Álvaro, por riba de Lilis, de riso tolo e lume, e de Eva, de terra de doce pranto, na fraternidade paterna, bello Álvaro, recebe a aperta do teu irmán, Ricardo. En fin, continuamos xa chegando ao final da súa vida. Década de 80, imparável, Carballo Calero continúa a escrever e a publicar da fala e da escrita no 83, con colaboración de Carmen García, Cantigas de amor, de escarnio e de louvor. Reedita Xente da Barreira xunto con outras historias no 84, publica Letras Galegas no 84, tamén narrativa completa, o libro de poesía Cantigas de amigo e outros poemas no 86, o seu romance tamén Escorpio no 87, Premio da Crítica, escritos sobre Castelao no 89, estudos e ensaios sobre literatura galega tamén no 89. É unha época, como se pode ver, que é de moito traballo e unha época en que fundamentalmente recolle moito do que tiña escrito para alén de escrever cousas novas. E
bon, unha das cousas fundamentais tamén aquí, durante o Día das Letras Galegas, fixemos unha leitura na Asociación Galega da Lingua do libro Escorpio, este que comento, de 1987. En fin, xa acabando coa presentación, teríamos en 1990 é nomeado fillo predilecto de Ferrol, publica do Galego da Galiza e neste mesmo ano falece, publicándose xa póstumamente o libro de poemas Reticencias, que recolle a súa poesía de 86 a 89. Publicase Unha voz na Galiza no 92, 2 anos depois da súa morte, recollendo diversos artigos en que tiña el participado en xornais e demais, en revistas, e en 93 publica Rodríguez Fer a súa poesía atentón inédita en castellano que Carballo tiña deixado sen publicar. E finalmente, en 2020, pois, dedícanlle o Día das Letras Galegas. En fin, vou despedir esta presentación da vida de Carballo Calero cun poema que acho que é bastante representativo e que fala un bocado que podría interpretarse dentro deste percurso en que foi mudando a súa forma de escrever e que se pode ver tamén nos títulos dos poemas, e ese percurso levouno a que moitos dos seus antigos amigos o abandonasen, o apartasen da súa vida, do seu día a día, dos seus traballos e demais, mas el sempre foi firme coas súas decisións e coherente con elas, cousa que non poden outros dizer, e é algo que acho que é fundamental para comprender Carballo. É unha cousa que é absolutamente necesaria, e é que se ele achou que había que defender a República e que era o que se debía facer arriscando a súa vida, pois foi o que fixo, e non se importou con iso, igual que tamén non se importou con que o apartasen de todo por facer a escolla que era coherente e que debía ter sido, na miña opinión, a escolla acertada para o galego, que sería escrever pois nesa liña etimolóxica que comentei en 79, que foi a que non escolleu o seu amigo franquista, o Filgueira Valverde e os compañeiros del, senón que era o lado contrario. Casualmente, Carballo republicano, con certos pensamentos que partilla con todos os galeguistas anteriores, de Ser Son Nós e tudo máis, e anteriores mesmo, de reintegración cultural e lingüística con Portugal, recoñecendo o portugués como a mesma lingua que o galego, como outros autores como Rafael Dieste ou como Castelao, e Carballo foi o único que foi coherente coas súas ideas e coa heranza do galeguismo, e pois por iso mesmo foi punido, e ainda é punido desde as institucións, nomeadamente en Santiago de Compostela. Sobran palabras, as persoas que estuden ali filoloxía van saber perfeitamente quais son os pensamentos de algúns dos docentes que lá están. En fin, este poema fala disto, e acho que tamén poderíamos falar de como roubaran o seu traballo, como plaxiaran a súa obra da historia da literatura galega contemporánea, mas acho que este poema é un bon resumo e un bon final para isto todo, non? Verdadeiro poeta foi. Verdadeiro poeta foi, non escreveu para os poetas, cantou para os homes, aqueles, monstruosamente deshumanos, non o admitiron nos seus coros, porque desentoaba a súa clara voz da balburdia mautenta que eles oscuramente articulaban. A poesía é demasiado seria para que se administre tecnocráticamente. Mas eles non pensaban así. Crían nun corporativismo autoritario. Cuantos homes non len as revistas, os libros de poesía, mas ouviron algúns aquela voz e creron que era a súa propia. Así que lle prestaron atención, porque nada interesa tanto a un como a un mesmo, e ficaron admirados do ben que se exprimían.
Ese foi o destino do poeta verdadeiro. Os seus poetas o seu nome apagaron no escalafón que editan profesionalmente. El non estaba sindicado. Os homes que o escoitaron e quereron escoitarse tamén non coñeceron o seu nome, naturalmente, o nome del. Excomulgado, anónimo, viveu, morreu, xa somente eu o lembro. Poeta verdadeiro. Ben, pois nada, aquí acabo esta presentación. Espero que teña sido do voso interese e de utilidade. E nada, fica aí na descripción a ligazón para esta presentación de Prezi, por se alguén tiver interese en entrar no conteúdo multimedia. E nada máis, un abrazo a todos e a todas e vémonos no próximo vídeo. Chao, chao.